Cando empezamos a cazar baleas en Galicia? Que especies e cantos exemplares foron capturados? Como se levaba a cabo a actividade? Cando e como rematou a caza? O mar de Galicia constitúe un ecosistema de grande importancia, tanto pola súa diversidade biolóxica como pola productividade das súas augas. Nel, o ser humano obtén proveitos dos recursos mariños a través da pesca, o marisqueo e a acuicultura. Os cetáceos foron un recurso máis explotado polo ser humano. Dende o Paleolítico superior ata a época histórica, aproveitáronse os corpos en vida que chegaban a varar as praias, arrastrados polas correntes mariñas. Os pobos costeiros de Iparralde e de Goalde foron os primeiros en industrializar e controlar o comercio desta actividade. É dicir, os vascos foron os primeiros mestres da caza da balea en Europa. A actividade baleeira estendeuse entre os séculos XIII ata o XV por todo o Cantábrico, Galicia e Portugal. O primeiro rexistro documentado en Galicia data do ano 1288 e refírese a Prioiro, na provincia da Coruña. Entre os séculos XIII e XVIII constitúe unha importantísima actividade marítima nas vilas costeiras, entre Ribadeo e Fisterra, destacando os portos de Malpica, Callón, Bares, San Cibrao, Rinlo e Burela. Neses séculos, nos meses de inverno, a balea vasca chegábase moi preto da costa, sendo detectada dende atalayas. Por seres unha especie de natación lenta, a súa caza realizábase dende pequenas embarcacións a remo, empregando arpóns lanzados a man e cravándolle unhas lanzas sangradeiras para acelerar a súa morte. Finalmente, o corpo inerte do animal era remolcado á praia onde era despezado. A intensa caza e unha serie de variacións ambientais, climáticas e oceanográficas provocaron a desaparición da balea vasca das nosas augas a principios do século XVIII. Durante 200 anos non hai rexistros de actividade baleeira en Galicia, reanudándose de novo a principios do século XX. É a época da caza moderna, caracterizada polo uso de barcos propulsados con máquinas de vapor e empregando o canón lanzarpóns. Estes dous importantes avances tecnolóxicos fixeron posible a captura de outras especies, de natación máis rápida e que viven máis afastadas da costa. En 1924, a empresa hispano-norueguesa Corona fondeou o buque Factoría Rei Alfonso na Ensenada de Barra, Cangas. Contaba, ademais, cunha flota de 4 baleeiros. Ese ano, outra empresa hispano-norueguesa, Compañía Ballenera Española, puxo en marcha unha factoría terrestre na Ensenada de Caneliñas, en Cee. Estas dúas empresas capturaron en 3 anos preto de 2.400 exemplares, na súa maior parte baleas comuns. En los años 20 se explotaron ballenas en el estrecho de Gibraltar y en Galicia. En el estrecho de Gibraltar liquidaron la población, lo vaciaron, o sea, exterminaron probablemente la población. Quizás no al 100%, pero ahora, casi 100 años más tarde, todavía no se ha recuperado. Nos anos 50 retomouse a actividade en Galicia, nesta ocasión da man de empresarios galegos. IPSA, Industrias Ballenera S.A. e Masúa Hermanos S.A. foron as dúas empresas galegas que principiaron coa actividade baleeira nesta nova etapa, primeiro de xeito independente e logo traballando en conxunto, para rematar fusionándose no ano 1971. Para un biólogo la ballena es un animal muy interesante, es un animal, digamos, excepcional, porque es un animal que tiene unas características biológicas que no ha tenido nunca ningún otro animal en la Tierra, ¿no? El animal más grande del planeta, es un animal que hace migraciones de 4 o 5 mil kilómetros, que ocupa un espacio en
el ecosistema especial. Entonces, desde el punto de vista biológico, la ballena tiene un significado, pero también la ballena arrastra un significado que trasciende lo biológico. Unha alegría semejante, porque eu, cando vexo un oído dunha ballena, ou unha barba, ou cando había, eu, cando me preguntan por eso, bueno, viva Dios, contentísimo de maravilla. As principais especies capturadas nesta chamada etapa galega foron o cachalote e a balea común, pero tamén existen rexistros de captura doutras especies de rorcuais, como a balea azul, a xibarte e a balea boreal. Collemos unha ballena, como se chama? Ballena azul. Unha sola, nos anos que van duros. 7 tiros lle tiramos. Saltaban os arpóns en riba da cabeza como si... Despois unha vez encontráramos unha que tiña as alas máis grandes que o corpo ainda. Parecía unha bota así. Tiña unhas alas grandísimas. Un bicho raro cheo de bultos polo lombo. Pero creo que non chegamos a collele. Ai, sí que a colléramos, sí. Que o trallo o arpón parecía unha goma que aproxtou unha piel que a outra, un bicho físimo. Tiña unhas alas, sí. Non sei se era mitad ballena, mitad cachalote ou así, unha especie así. Nin era cachalote nin ballena, non sei que era. Mentre non foi prohibida, cazábamos a azul e a roucal común, que se chama, no? Que era máis corriente aquí. Logo collemos algunhas que lle chamábamos nós aquí de pintas, que eran dun tamaño de 12 metros como máximo, que non eran moi frecuentes, se vía de cando en vez algunhas. Os barcos baleiros eran os encargados de cazar e remolcar os cetáceos ata as factorías. Tiñan unha gran manobrabilidade, polo que podían xirar moi facilmente para perseguir o cetáceo. O que é un ballenero vai totalmente a ras da agua. A caza tela que coller e levala polo costado. Tiñan unha proa moi elevada na que estaba instalado o canón Lázaro Pons. Estes últimos estaban construídos en ferro, pesaban uns 80 kilos e medían 170 centímetros. Ían unidos ao barco mediante unha estacha de máis de 1000 metros, que servía para recollelo ao animal, abarloalo e amarralo ao costado do barco para o seu posterior remolcado á terra. Traíla, e cando estaba cerca do barco, pois estaba con moita vida, pois tirarlle outro, para acabar de matala, porque viva non se podía amarrar, Eso sí que non, daba un batijazo ao barco e igual íbamos todos a... Los balleneros trabajaban en un radio de acción de pocas horas de navegación, sencillamente porque ballena que capturaban, ballena que tenían que traer a llevar a las factorías y no podía pasar más de 10-12 horas, porque si no se descomponía, pero se estropeaba y perdía la calidad la carne, ¿no? No solo es el disparar y traer la ballena, es a qué hora voy a llegar, dónde estoy, cómo puedo hacer. Entonces ya vienes del último recorrido, procuras que sea lo más cerca posible de tierra. Los farallones de Berlín, que están aí en Portugal, sí, chegamos cos farallones á vista. Eso para Azul. E para Norte, pois chegamos desde aquí da factoría de ballena, o que máis chegamos pois foi aí a altura de, non se diría eu, de Peñas. O sea, entre el 9:30 y el 10:30 ahí se hacían las capturas. Y de latitud a 80 millas, o no quiere decir que encuentres una ballena a 50 o 60 y tal, pero el término medio es eso. A veces temos topado cachalotes, grupos de cachalotes, e vai aparecer unha ballena ou dúas, ou ali, así, cerca. Pero o cachalote sempre se suele cazar máis armada a costa. Sempre ven máis a terra a comer pota e pulpo e todo iso, toda esa clase. Sen embargo, a ballena xa é máis do alto. Un biólogo e dice, quero ver ballenas. Directamente ao Banco de Galicia. Aí íbamos e non topabas pola terra, entón non íbamos moito.
No caso de Cachalote, as principais zonas de captura eran as fosas situadas frente a Ribadeo, Corrubedo e a Guarda. 40 millas ahí estaba nosotros al descantilar, que llamábamos de la isobática de fondo y tal, hay marinero a la cofa, a 30 millas, 20 y tantas 30 millas, marinero arriba ya. A actividade a bordo daba comezo coa saída do sol. Durante todo o día, o traballo principal consistía en percorrer o mar na procura de baleas e cachalotes, observando continuamente dende a cofa e dende a ponte. Porque a ballena ten un soplo vertical, directamente para arriba, e o cachalote ten un soplo para o lado. Según vía o chorro, que fuera ballena ou fuera cachalote, toda a máquina, a la iba. Aquel momento vou levando o barco. Dalle para estribor, dalle para babor, porque o animal tamén vai andando. Entón eu teño que levar o barco a onde vai, porque eles non a miran. Que na miro son eu, que estou arriba. Porque a veces viña entre aguas, como yo 4 ou 5 metros por baixo de agua, pero víase algo. E dixe, lonxe, entonces esperaba un pouco. Non, está cerca. Entonces xa marchaba para probar. Entendes? Entonces o de arriba era que lle mandaba a marcha, dicía de media, pouca, despois xa che mandaba o arponero, E cando levantaba a cabeza, sacaba o buzo por afora, a boca, para despois pillar, para caer. Mire, a pega arriba. ¡Pum! Ya, aí vai todo o caralho. Sí, solían acertar, o que pasa é que, claro, a veces en vez de darle nun sitio vital, igual lle dabas donde non era. Unha vez un meteulle o arpón polo espiráculo. Disparanse e non sabe se é hembra, pero depois ven o macho e hasta que morre non se separa de nós. A ballena puede ir una pareja, o 2 o 3, o... El cachalote es más fácil. Puedes hacer la marea de 5 o 6, o, ya te digo, hasta 10. Arponamos y parece que con los gemidos de él, los otros lo oyeron. Y entonces ahí viene. Rum, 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 rum. Los víamos nosotros como venían caminando, directo, en línea recta. Y a los 2 minutos o 3 ya estaban al lado del que teníamos arponado. Y le metían la cabeza y lo levantaban para arriba, para salvarlo. Y con lo mismo se cargó el cañón, se amarró a ese cachalote y se cargó el cañón y se mató el que venía. Unha vez rematado, o corpo de cetáceo chegábase ao costado virando cuns cabestrantes a estacha que estaba unida ao arpón. E no caso de que houbera outros cetáceos na zona, o corpo do animal era balizado e o barco continuaba cazando. O mellor ás 9 da noite, ou ás 10. Pois quedaban cunha batería con luces, as balizas, e pois tiñas que ir recollendo e igual acabas ás 2 ou 3 da mañán. No 1951, IPSA abre a primeira factoría da época moderna na baleeira de Caneliñas, cunhas novas instalacións, contiguas ás que empregaron os noruegueses. 4 anos despois, en 1955, Masó Hermanos S.A. abriu a factoría baleeira de Punta Balea, en Cangas, ao carón da súa fábrica de conservas. Nesta factoría traballaban ao redor de 50 personas, contando cun equipo de mulleres que procedían da conserveira. A maneira de que o traballo nos fora máis llevadero. Éramos un grupo de xente que nos levábamos ben. Entonces, poñíamos e bueno, vamos a cargar camións. Bueno, pois mira, collemos a caixa entre dúas. 49, me parece que fue. Y pues estuve ya viviendo hasta ahora. Nosotros empezamos con factoría de balea y pues con la ballenera de Moras. A factoría de Moras foi posta en marcha por Masó Hermanos S.A. en 1965
e adicouse principalmente a procesar cachalotes capturados nas augas do Cantábrico. Yo creo que es por los cefalópodos. Yo creo que es por los calamares que hay ahí, esos calamares que a veces comentan ahí los asturianos, y es verdad, pues es una realidad, yo creo que sí. Desenganchaban do barco, enganchaban e iban atraendo, sí. Despois ao chegar cerca da boia, cerca da rampa, baixaban os cables dos maquinillos, enganchaban a ballena e subían. E subían os maquinillos, había 5 maquinillos. De lado, y antes subía. Subía porque el maquinillo no podía, ¿no? O sea, para tirarla tenía que estar bien centrada y regarle con agua, echarle agua para que patinase. Cada uno seu. Ao subir arriba, uns collen o touciño porque había que cortalo en trozos, cunhas dimensións marcadas, outros a barriga que é o plisao, que era bastante difícil, outros que as mulleres estaban todas na carne. A parte de arriba, a piel de arriba, deste un touciño, que era un touciño bastante gordo, de uns 20 centímetros de gordo ou así, e quitábaselle, íbaselle quitando a piel a parte de arriba. Íbase cortando pola barriga, máis pola espalda, e con as maquinillas virando, e íbaselle cortando e quitando a piel. Despois quitábaselle o lomo, a carne da parte do lomo. E despois quitábaselle a costilla, a parte da costilla. Despois dábaselle volta. Vimos moitas cousas raras, moitas cousas. Mira, no estómago do cachalote unha vez apareceu un aparello dun barco e máis os zapatos unha muller. E por ver outro que traía un tiburón, era así, 3 metros, xa o traía máis digerido e todo, e por a hilera de dentes, os 3 así, o sea que o cachalote per min é o rei do mar. En ocasións, os animais despezados eran femias preñadas ou con leite nas mamas. Había moitas veces que traían crías ao mellor de 5 ou 6 metros. Tranquilamente, 6 metros tranquilamente. Un pouco faltaría para parir, pero a mellor lle faltaba moito. Y de los ecologistas que protestaban terriblemente porque un porcentaje muy elevado era de hembras preñadas. Esa harina tenía un precio el doble, doblaba el precio de la harina de pescado normal, porque era una harina tremendamente alimenticia. La trituraban mucho y la ponían solamente para levines y para crías en piscifactorías y todo eso. Daqueles animais aproveitábase absolutamente todo, o que facía da actividade baleeira un negocio moi productivo. Porque era una monstruosidad el dinero que daba. Con los gastos que tenía, que eran relativamente pequeños, era una monstruosidad. No hay negocio que sea capaz de dar semejante barbaridad. As mulleres eran as encargadas de preparar e conservar dentro da neveira os trozos de carne de balea destinada ao consumo humano. Pero tamén levaban a cabo outras tarefas. Empaquetábamos como se foran pañales de crío, mochiliñas, este pa aquí, había que estar con vista mirando cal era para non mezclar. Rabadilla, tal, corte redondo, solomillo, facíamos así estas mochilas. Ocupaban os postos de menor categoría profesional dentro das factorías e, a pesar de que realizaban traballos que requerían un grande esforzo físico, cobraban un soldo inferior ao dos homes. Cando non había ballena, íbanos a traballar polo sueldo mínimo e despois tiñamos un plus por cada ballena e máis o peso dela e todo que se repartía entre todos os que traballábamos a destajo, entre homes e mulleres, pero despois fomos igualando e cobraban igual os homes que as mulleres.
A partir de 1972, a industria baleeira galega aumenta seus beneficios coa exportación de carne ao Xapón. 70 más o menos era la industria número 1 en exportación a Japón de España. Daquela, o país nipón tiña prohibida a importación de carne procedente de países que non formaran parte da Comisión Baleeira Internacional, organismo creado en 1946 para tratar de regular a caza e conservar as poboacións. Unos países que eran conservacionistas y yo creo que tomaron como bandera la ballena, las ballenas en general. Y había el otro grupo capitaneado por los japoneses, claro, que eran eminentemente cazadores. O Estado español entra a formar parte da Comisión Baleeira Internacional en 1979. España entró en la comisión presionado ante nuestro ingreso en Europa y ante... Si no... O control da CBI trouxo consigo a posta en marcha dunha serie de medidas. A prohibición da caza do cachalote e da balea azul. O uso do chamado arpón quente. Xa tiña mismo o furao arpón que se poñía aí, non? Cando se disparaba e a tocala na ballena, pas, reventaba eso que se dejou a granada, por eso lle puxeron o nombre granada. Equipado na punta cunha granada explosiva para tratar de acelerar a morte do animal. Para que non sufrira, entendes? Para que non sufrira. Finalmente, esta medida foi abandonada para reducir a degradación da calidade da carne na musculatura do cetáceo. Tamén estableceronse unha serie de cupos de capturas dun total de 860 baleas comúns para o período entre o ano 80 e 85, e unha talla mínima de 16,8 metros. As capturas deberían tamén ser controladas por observadores científicos. Na década dos 70 comezou a xurdir o movemento ecoloxista que tiña como obxectivo a conservación ambiental en todo o planeta e adoptou a balea como especie bandeira. Movimentos ecoloxistas e, digamos, o respeto á natureza e o cuidado do medio e o disfrute do medio era un sentimento que estaba nacendo en todos os aspectos, non solamente no aspecto da caza de cetáceos. Tías a protestar a unha factoría e o primeiro que se presentaba ali era a Garda Civil. Ainda moitas veces amenazábamos cando se poñían diante. Mira que se disparo o arpón. Eles nada. Don Juan dice, non se lle ocurra a usted disparar. Mentre andes a xente por aí non se lle ocurre disparar. Non se achicaban para nada. No, ser eran valientes, cuidado. O levaron para Ferrol. E quedou ali preso en Ferrol. Mais en Galicia tamén había persoas sensibilizadas que organizaron o movemento ecoloxista galego, ao redor de Adega e da Sociedade Galega de Historia Natural. E nese averiguar que vertebrados hai aquí en Galicia, pois os cetáceos tamén forman parte en canto te enteras de que efectivamente por aquí, por as nosas costas, tamén hai cetáceos. Greenpeace era 100 e tú estabas o 2 ou 3%. E se moveu, e de feito se moveu, empezou a movida polo dichoso barco de Ferrol. E nós aí montamos no cabalo, vimos tamén que había un problema e dixemos, non, pois que non nos veñan a arreglar o problema de fora, vamos a intentar arreglarlo nós. Facelo furtivamente pola noite cando ninguén vise. Ir a Cangas dar unha conferencia nun cine a favor das baleas e ter prácticamente a todo o público en contra. Procurar que a xente sentise ese amor por los grandes cetáceos. Se houbera unha empresa que nos dixeran, mira, valle dar de comer as ballenas, pois íbanos dar de comer as ballenas, a ver, que non somos criminales, entendes? Eu tengo que comer, mi familia tiene que comer. A acción máis drástica contra a caza de balea en Galicia foron 2 atentados con bomba nalgúns dos barcos baleeiros. O primeiro en Corcubión no ano 79 e o segundo en Marín no 80. Como San Xurxo coa espada, é dicir, chegaba o batallón de combate. Aquí apenas podíamos levantar a voz. Un
lonxa quedou ali co eje torcido, pero nós seguimos a traballar. Nós seguimos para mar porque nós non nos pasou nada. Que metan un artefacto nos barcos para botarlos a fondo me parece un pouco terrorismo. Ante a sociedade quedamos como uns bandidos, aínda que non tivésemos nada que ver. La empresa se encontró con que tenía que abastecer las dos factorías con todo el personal contratado con un solo barco, y esto era imposible. Dijo al barco sal y caza todas las ballenas que puedas. Bueno. El barco salía y la primera ballena que encontraba la mataba. Y entonces todo eran animales, digamos, había animales grandes, pero muchos eran animales pequeños. Ahí sí, ahí me había propuesto yo batir el récord. Metí toda la carne en el asador para vengarme un poco y quedarme tranquilo. Se aproximaba al final de la cuota de captura, resulta que la cantidad de producción que se había obtenido era muy pequeña. Los productos que se extraían de una ballena, por ejemplo, de 17 metros, eran la mitad o una tercera parte de una ballena de 21. O acabamos todos en bancarrota o hay que continuar cazando. Entonces se continuó cazando y se excedió la cuota. Pero IPSA cazou 431 baleas nese ano, a pesar de que o cupo era de 220 exemplares. Los primeros gobiernos, digamos, que llevaron el tema, que eran de UCD, fueron claramente proballeneros, defendían la industria, capa y espada. Luego pasó lo que te he dicho, o sea, el Partido Socialista era muy contrario, y cuando fue en noviembre del 82 que entró el Partido Socialista en el gobierno por primera vez, iban a cerrarlo todo. Luego se encontraron de repente que los propios de comisiones obreras decían que estaban locos y que aquello no se cerraba. As sinaturas todas se presentou, digamos, no Congreso dos Diputados, se fixo presión diante do PSOE, diante de outros partidos, e foi cando se aprobou a moratoria. En enero do 86 entrou en vigor a moratoria, o que implicou o amarre dos barcos e o peche das factorías, traendo consigo a perda de numerosos postos de traballo. Luchamos, encerrábamos nun barco, fóramos a Madrid varias veces. Paramos durante 5 años para desarrollar procedimientos de gestión seguros. No, creo que xa pensamos, además aquí xa nos dixo, isto empeza, ainda empeza, e cando termine, pois vai a terminar e fuera. Un sentimento positivo, deixáronse de cazar, pois está ben. Por outra parte, consideración dos traballadores, é dicir, nós nunca estivemos en contra dos traballadores, ao revés. É dicir, nas nosas publicacións en aquel momento se decía que a empresa tiña que reconvertirse e que todas as persoas que tiñan un posto de traballo que tiñen que ter outro posto de traballo, ben nas conserveiras, ben en pesca. A cifra estimada de exemplares capturados durante a etapa galega entre 1951 e 1985 ronda os 11.700 cetáceos. Se consideramos os animais cazados pola actividade baleeira durante todo o século XX, supera os 14.000 exemplares. Aquela sí, os últimos anos notábase algún peixe menos, é dicir, había menos peixes que a primeira, había menos ballenas e menos cachalotes que a primeira, que se conoce que se mataban, claro, desaparecían. Porque os ecologistas se poñían a nós, non? Era o noso nivel de vida, era a nosa vida. Do ponto de vista dos cetáceos comparado co dos mariñeiros ou traballadores, a ver, eu sempre o digo, os que somos defensores da natureza ou defensores medioambientais non defendemos nada para nós. Los ecologistas, para mí son gente interesante, porque si no se extingue todo, ¿entiendes?
Tras máis de 20 anos dedicados ao estudio, divulgación e conservación dos mamíferos mariños en Galicia, a CENMA puxo en marcha o proxecto Galicia no lombo da Balea 2, financiado polo GAC 7, Grupo de Acción Costeira Ría de Vigo, A Guarda. Documentación, mostraxes submariñas, creación do Banco de Mostras Históricas, elaboración de mapas das zonas da captura ao longo da costa galega, actividades de divulgación. Con este proxecto, 30 anos despois de que fora capturada a última balea nas augas galegas, achegámonos aos últimos protagonistas da historia da caza da balea en Galicia. Cando se mataban, inclusamente teño chorado, dixeño, me cago na hostia, os cartos por fillos de ganalos. Pero tamén a matar estes bichos non era moi partidario primeiro. E a mí gustábame moito andar na ballerera, A ballera, gustábame moito. Había que matelas, pero era moi bonito. Había traballo, pero era moi divertido. Daba gusto velos, cazalos e desguazalos. E tiña a ballena en por sí, tiña unha carne acojonante, moi buena. Preciosas. Uns animales preciosos. Se hai anos os animais procesados nas factorías chegaron a producir grandes beneficios económicos, hoxe en día sabemos que é moito máis importante para o ecosistema no seu conxunto e para os galegos e as galegas contar coa diversidade de especies nos nosos mares e tamén coas poboacións de cetáceos nas nosas augas, porque todas están relacionadas. Siempre